móviles e guarde de silencio durante o concerto. Se é necesario entrar aos aires durante o concerto, facedelo con nos aplausos, por favor. Grazas por estar aquí e por compartir connosco este momento. Que disfrutedes moito do concerto.
grazas por vir, sodes benvidos unha vez máis a este concerto de Nadal que xa levamos moitas edicións. Imos proxectar o programa, non temos programa de man, pero poderedes ver quen vai tocar e o que van a tocar. E queremos agradecervos que estedes aquí porque xa sabedes, somos músicos e necesitamos sempre do público. Se tocamos nun auditorio vacío, isto non ten sentido. Quería decir tamén pois que no Conservatorio organizamos un montón de concertos durante todo o ano. Se nos seguides en redes sociais, Instagram, Facebook ou na nosa página web, podedes consultar os concertos que facemos. Tamén quería agradecer ao profesorado, a todos os músicos que van a tocar hoxe, a súa colaboración. Como non, agradecer ademais que estes concertos institucionais que temos, como son acto de inauguración, concerto de Santa Icía, concerto de Nadal, concerto de Entroido, concerto do Día de Europa e as graduacións, son organizadas por un equipo, o equipo de actividades, que vos quero presentar e agradecer sempre o seu traballo, porque sin eles non sería posible. Bueno, ahora están todos escondidos. Óscar Rodríguez, profesor de contrabaixo. Cecilia Blanco, profesora de piano. Rebeca Carrera, profesora de gaita. Antonio Rodríguez, streaming. Graciñas por vir e seguimos coa música.
Felices fiestas a todos.